A Policía Nacional volveu deter o histórico narcotraficante José Ramón Prado Bugallo, máis coñecido como Sito Miñanco. O cambadés caeu en Alxeciras no marco da macrooperación Mito contra o narcotráfico e o branqueo de capitais. Na operación realizáronse máis de 40 rexistros en Alxeciras, Málaga, Collado Villalba en Madrid e en Cambados. Aquí a Policía Nacional centrou as súas pesquisas nun estaleiro de Ofacho e na inmobiliaria San Saturnino, propiedade da súa filla Rosa María. Os axentes rexistraron o piso durante máis de 5 horas, abandonando a primeira hora da tarde cargados de caixas con documentación. Ademais de Miñanco, hai máis de 40 detidos nesta macrooperación que dirixe a xuíza da Audiencia Nacional, Carmen Lamela. Entre eles figuran a filla do capo cambadés e David Pérez Lago, fillastro do tamén narcotraficante histórico Laureano Ubiña. Os investigadores sospeitan que a banda se dedicaba a introducir cocaína en España e a branquear os cartos, con Miñanco á fronte. Durante a intervención na localidade madrileña de Collado Villalba, resultaron feridos 4 axentes nun tiroteo nunha nave dun campo de tiro próxima a Alpedrete. Un foi ingresado no Hospital Puerta de Hierro para ser intervido por unha ferida de bala nun ombreiro. Sito Miñanco está en semiliberdade dende abril de 2015, despois de cumprir condena no cárcere de Alxeciras. Dende entón traballaba como vigilante nun aparcadoiro. Ademais, estaba previsto que en 10 días o capo cambadés sentara na audiencia de Pontevedra por branqueo de capitais procedentes do tráfico de drogas. O fiscal pídelle 6 anos de cadea e o pago dunha multa de 10 millóns de euros.